Estaba eu mirando as redes e o algoritmo agora xa me bota todo sobre ensino, porque ando ben aí pipeando, e vexo un profesor, un rapaz novo, con un discurso así, dixo un montón de cousas nun minuto e medio. Eu sempre o digo, as cousas importantes non caben nun reel. De feito, falou de ratios de todo, todo nun minuto e medio. Pero eu quedeime con que dixo que como iba a ser perigoso o seu discurso, un profesor que fala de todas as problemáticas na aula, bla, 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 e dixo que reclama a escola prusiana. Profesoras, profesores, mestras, mestres e alumnado. O modelo educativo español, na base, é o modelo educativo prusiano. En toda Europa, eu diría que no mundo, pero xa non me vou aventurar tanto, o modelo educativo está cerca do modelo prusiano. Eu agora non quería buscar iso, pedinllo ao ChatGPT, que me dese esas 4 cousas para que comparemos, O modelo prusiano nace en Prusia, o nome o di, século XVIII, e a idea era formar o futuro exército. Clasificábase as crianzas para o exército e para ser man de obra. Para a burguesía, para as sí, para a xente pudiente. Escola obrigatoria. Isto foi o primeiro. Hai que é gratuíta. Precisamos que as fillas, fillos dos labrejos vaian á escola, que deixen a terra e se poñan a traballar para os ricos. Podedes encontrar por aí ensaios que o explican así como moi así, pero xa vos digo, era isto. Deixade a terra e traballade para os ricos. Escola obrigatoria, gratuíta. Un currículo único. A aula pechada. E a aula pechada, porque o ChatGPT xa me coñece, dimo porque eu teño gardadas cousas aí da escola da Segunda República Española. A aula era aberta. As ciencias estudábanse fora. A rapazada coñecía a súa contorna, as plantas, animais, que había de arredor de si. Iso sería a Segunda República. O modelo prusiano era de aula pechada. A aula pechada é o que podemos ver en toda España e en case toda Europa. A mestra como autoridade. En que país multicolor, nunca mellor dito, se lle dou a categoría de autoridade ao corpo docente? Empeza por es e acaba por paña. Modelo prusiano. Preparar o exército e man de obra para que se traballe para os ricos. E a avaliación para clasificar. A avaliación pura e dura para clasificar por niveis. E aquí eu volvo que a lóxica fascista, podemos chamar prusiana. Protocolos para clasificar as crianzas segundo as súas características cognitivas. Porque evolucionamos, non estamos no século XVIII. Cognitivas. Despistados, TDAH. Tímidos, TEA. O que se move moito, máis hiperactividade. O que se despista moito, déficit de atención. Todo isto. O do xénero hoxe non o vou falar. Pero o sexismo, nos últimos anos, foi
causa primordial ata da formación do profesorado. Sistema prusiano, o modelo prusiano. A formación do profesorado naquelas cousas que lle interesaba ao Estado. Que parecido, non? O modelo prusiano entendía que a infancia, sabémolo, é moi receptiva e había que moldeala. Funcionaba polo premio-castigo, sí? Que hoxe non, porque hoxe somos máis modernos, pero se un día analizo. E a desobediencia era fracaso. Esa era unha das bases da clasificación da poboación. A capacidade de obedecer serían aqueles soldados. Que fan os TDAH, os TEA? Desobedecen. Que fan as nenas que son como as cabras, aganchan polas árbores e queren xogar a fútbol e se visten? Desobedecen o xénero. Que fan os nenos que queren vestirse de fadas e xogar con bonecas? Desobedecen o xénero. E hai que ter, sí, expediente para sabelo. O modelo educativo prusiano non politizaba a poboación, non tiña neutralidade ideolóxica, o Estado era explícito. Isto é o mesmo que se fixo a escola fascista, que era imprimir o Estado, que o Estado viva dentro das persoas. O resultado eran cidadáns obedientes, alfabetizados, pero non críticos. Pedinlle a ChatGPT que me recuperase un pouco as cousas que fomos acumulando sobre a Segunda República. A Segunda República, en España, o obxectivo principal era politizar a poboación. A educación sería obrigatoria, pública. Nacen aí, por exemplo, os comedores escolares. Había que alimentar a poboación, cubrir as necesidades primordiais e politizala. Que aqueles fillos de labrejos que o modelo prusiano quería traballando para os ricos fosen persoas críticas. Segunda República Española, crear cidadanía consciente, democratizar o pensamento e romper ca obediencia herdada. Logo a escola sería laica, cultura, ciencia e arte serían os tres piares, a mestra como a referente intelectual da comunidade, non como autoridade. Preguntas abertas na aula, investigación, saír e o debate. A preguntas abertas para o debate. A participación do alumnado na xornada lectiva. Non había un currículo pechado. Alfabetización e politizar a poboación. Na Segunda República entendíase que a infancia eran suxeitos políticos en formación. A diferenza era o punto de partida. A diferenza, o que hoxe chamamos diversidade. E pensar era aprender. Hai uns anos houbo isto que chamaban traballar por proxectos. Traballar por proxectos era o que se facía en España na Segunda República. Preguntas abertas e a avaliación como algo moi secundario na aula.
E foi o propio profesorado o que dixo que así non aprendían tal. É que este paisano do Ril falaba moito de que si teñen que aprobar e isto e outro, e tes que saber os osos do corpo e as partes da flor e estas cousas, va. A Segunda República en España, politización, sí. Neutralidade ideolóxica, sí. Porque nunca había respostas pechadas. O obxectivo e o resultado serían cidadáns capaces de pensar o mundo. A Segunda República levou ás aldeas teatro, o cine, aquela poboación máis desfavorecida, o comedor escolar, é dicir, comer, estar ben de saúde e coñecer o mundo para pensar sobre del. A escola doxe. Xestionar a diversidade sen cambiar o sistema. É isto o que se fai. Evitar o conflicto. Todo o que é diferente xestiónase, clasifícase, como no modelo prusiano. Os que máis destacan serán universitarios. E as outras persoas imos colocarlles unha etiqueta, que disto tamén podía falar un día, o síndrome de Pigmalión. É manter a estabilidade. O modelo actual é unha estructura prusiana intacta. Burocracia extrema para clasificar. Protocolos para trazar ese historial non académico vital, porque o historial académico xa existía, era só a avaliación. Hai un novo historial que ten que ver con aquela obediencia prusiana, con aquela desobediencia e coa adaptación é onde imos colocar a cada crianza e iso vai determinar o seu futuro. Diagnósticos, etiquetas e derivacións. Que iso é pura biopolítica. Escola e sanidade. Cando a infancia non encaixa, clasifícase. Na escola actual non nos preguntamos que necesita a crianza. Na escola actual estáse preguntando que é esta crianza. E aí podemos volver ao principio, protocolo, clasificación, e o trato que a etiqueta di. E aí é onde entra o síndrome de Pigmalión. Cando ti colocas unha etiqueta, simplificas a persoa e condicionas a forma na que a tratas, co cal xa estás deshumanizando, simplificas a forma na que a tratas, adaptacións curriculares, iguais para todos os que entren nesto. Isto non é republicano, xa vos lo dixo eu. E a persoa acaba respondendo á etiqueta. E isto, non o dixo eu, isto é ciencia. Isto dínolo a psicoloxía. Respondemos ás etiquetas. A linguaxe técnica simplifica. Cando etiquetas a unha persoa con unhas siglas que é linguaxe técnica, deshumanízala. Simplifícala e faz que ela se simplifique. A escola actual non se politiza a poboación. Non hai neutralidade ideolóxica, porque se está exercendo ideoloxía sen conciencia, porque todos eses protocolos que fai o goberno e que logo o profesor che di, é que non lo mandan desde arriba, que iso é transferencia do poder á poboación, cando di que non lo mandan desde arriba está dicindo que está obedecendo ao Estado e aos mandados do Estado. E desde arriba mándanos que temos que clasificar as crianzas e se é despistada non vou mover un dedo ata que a min non haxa un documento do Estado que me diga, profesora, profesor, agora podes actuar
con esta crianza, pero desta forma e atendendo a que esta crianza é isto, e é por aquí que a imos levar. E a crianza vai responder á etiqueta. E o resultado, pois, o que estamos vendo, non é unha cidadanía crítica. Este mesmo profesor, que era novo, pois é fillo do modelo educativo prusiano, que é español. A Segunda República fixo unha gran reforma que acabou frustrada. E hai uns anos, cando se empezou a falar de diversidade e de todo iso, e naceu o da educación por proxectos, a progresía, que se di republicana, non foi quen, co seu pensamento crítico e os seus mestrados para a docencia, de ver que a educación por proxectos era aquela da Segunda República. E unha vez máis frustrouse. O profesorado que quixo traballar por proxectos viuse a veces incluso acosados nos centros escolares e abandonaron iso. A progresía entendiu que a diversidade era xestionar. Isto chamáronlle progreso, sí? E que hai que avaliálo todo, e que competencias é o outro, e que todos os nenos se poden avaliar con fórmulas matemáticas. Isto tal, o escrita, o outro, o 20% corresponde a non sei que, e agora temos seres humanos que, respondendo a uns cuestionarios, podemos decidir que son, así, xa, de pequeniños, e podemos avaliálos con fórmulas matemáticas. É o modelo prusiano, pero con avalar e disgal, todo informatizado, para que o xestione unha empresa privada e tamén xa teñan acceso a todo iso, nin que sexa no mantemento. E nada máis. Perdón, pero é que me canto moito con isto porque levo moitos anos dándolle voltas a isto. É unha cousa vos digo, con todo o que se fixo. E a cada día está peor a rapazada. Non é que sexan fascistas, é que non teñen, non están politizados, non teñen identidade política, non teñen pensamento crítico. Están con uns trastornos mentais, ou seja, uns problemas de saúde mental da hostia. Unhas cifras de suicidio menores da hostia. Con todo o que se fixo, se isto é o resultado, o mínimo que debemos facer é parar.